os seus métodos de propaganda superan os de Goebbels. Por mundo que repita unha mentira mil veces e non se vai a convertir en verdade. O que falou dos 10 sectores estratégicos deste país foi vostede. E lle botaban cara de maneira belixerante ao bipartito. O que falou de que iba a arranxar o paro en 45 días foi vostede. Pasaron 1736 e vostede destruíu cada día desde que foi presidente 104 postos de traballo. A razón do 26% na rama industrial, é dicir, un de cada 4 postos de traballo, e cada día vostede mandaba ao paro a 66 galegos e galegas. E mire, vou a falar de Andalucía. Que vostede votou ao paro.